Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información nesta xornada de martes, día 30, último día do mes de xuño, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe lles imos a falar, pois, por exemplo, de un acto de homenaxe e recoñecemento aos equipos de fútbol ascendidos nesta temporada. Falaremos tamén de a terceira festa da tortilla de Meirama, esta fin de semana, tamén de un xantar veciñal que haberá en Encrobas. A semana que ven o San Cristobo na Silva e dentro de 2 semanas as festas do Carmen na parroquia de Cerceda. Falaremos tamén da recollida de papel e cartón porta a porta para empresas, teñen que, en este caso, actualizar os seus datos. Falaremos tamén, e hoxe recordaremos como foi a graduación da escola infantil, un acto evidentemente sinalado para os máis pequenos, e falaremos da oficina móvil de retorno da Xunta de Galicia que vai a estar en Cerceda as próximas semanas. Tamén falaremos de doazón de sangue, porque mañán mércores se pode doar sangue na Silva. Da ITV de Maquinaria Agrícola, a finais do mes que ven, se pode pasar tamén na Silva, e do Inserso, que abriu o plazo para anotarse a ese programa a todos aqueles que se incorporan por primeira vez. Por último, no tempo, as previsións para mañán son de que seguiremos con tempo anticiclónico e polas mañáns voltaremos a ter nubes e pola tarde iránse abrindo claros. Comenzamos a crónica da xornada falándolles dese recoñecemento municipal aos equipos de fútbol ascendidos esta temporada. Na xornada do vindeiro venres, ás 8:30, no Auditorio Municipal de Cerceda, vai a ter lugar un acto de homenaxe aos equipos de fútbol que lograron o ascenso de categoría nesta pasada temporada. Foron o Atlético Cercedense femenino, o Atlético Cercedense cadete e tamén o equipo infantil. O Concello quere recoñecer o seu traballo por conseguir uns obxectivos deportivos e ser os mellores equipos na súa liga. Isto vai a ser este venres, ás 8:30, no Auditorio Municipal de Cerceda. E o sábado, o día seguinte, este próximo sábado, terá lugar a terceira Festa da Tortilla de Meirama. A Comisión de Festas de Meirama organiza para o próximo sábado, día 4 de xullo, é dicir, o sábado que ven, a terceira Festa da Tortilla. Será no campo da Festa de Meirama. Ás 5 da tarde xa haberá xogos infantís, haberá festa da espuma, haberá hinchables, etc. E logo, a partir das 8 xa do sábado, será o concurso degustación das mellores tortillas, e todas as que se presenten se escollerán as mellores tortillas polo xurado. E logo xa a partir das 10 da noite haberá música co DJ Teo. Xa saben, Festa da Tortilla, terceira edición de Meirama, este sábado, 4 de xullo pola tarde. E o día seguinte, o domingo que ven, hai un xantar veciñal en Encrobas. Este próximo domingo 5 de xullo, en Pontoxo, en Encrobas, a Comisión de Festas de Encrobas organiza un xantar veciñal. Poden ir anotándose todos os interesados. Haberá pulpo, a fartar, churrasco, postre, café e chupito. O precio para os adultos de 39 euros, para nenos de ata 12 anos, 18 euros, e gratuito ata os 6 anos. Hai de plazo para anotarse ata o día 30 de xuño, é dicir, ata hoxe. Sería o último día para poder anotarse con calquera dos membros da Comisión de Festas. E dentro dunhas semanas será o San Cristobo na Silva. Será o domingo 12 de xullo, cando teña lugar na Silva a festa do San Cristobo. Ese día, o domingo 12 de xullo, haberá misa solemne a 1 na honra o San Cristobo, con procesión polas rúas da Silva, onde se vai a premiar o camión, o ciclomotor, o tractor, o turismo ou a furgoneta que estean mellor engalanados. Logo, na sesión vermú estará a Orquesta Galaxia. E no campo da feira van a coller un gran xantar popular coa pulpeira Luis Guerra.
Os tickets están á venta nos establecementos da Silva, ou se queren poden tamén acadar os tickets no teléfono 679 96 25 36. Pola noite haberá verbena coa orquesta Galaxia. Esta será o San Cristóbal na Silva o domingo 12 de xullo. Continuamos con máis festas, porque tamén toca o turno as festas do Carmen en Cerceda. Serán os días 16, mellor dito, o día venres 17, sábado 18 e domingo 19 do vindeiro mes de xullo, cando se celebre na parroquia de Cerceda as festas do Carmen no campo da feira, organizado pola Comisión de Festas de Cerceda. Unha comisión de festas que xa está pasando dende onte polos domicilios para recoller as donacións, os donativos para poder organizar as festas. En canto ao cartel, o venres 17 comenzarán con dianas e alboradas, logo a 1 da tarde hai misa na honra a Virxen de Fátima e ás 2:30 sesión vermú. Pola noite do venres verbena co grupo Bomba e disco móvil impacto co DJ Nian Boe. O sábado 18 hai dianas e alboradas, pasarrúas co grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda e a 1 da tarde misa na honra a Virxen do Carmen. Logo ás 2:30 sesión vermú e ás 6 da tarde pasarrúas coa charanga Bebe Mais. O sábado a partir das 11 verbena coa orquesta Finisterre e disco móvil impacto co DJ Cotelo. O domingo haberá tamén de novo temprano dianas e alboradas e pasarrúas co grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. A 1 da tarde ao domingo misa na honra ao Santísimo Sacramento, ás 2:30 sesión vermú co grupo de Vicio e a partir das 4 día do neno e logo pola noite do domingo verbena co grupo de Vicio e haberá fogos de artificio. Destacar que este ano, todos os días, ata as 9 da noite, será unha festa sin ruído. Intentarase que non haxa ruído estridente nin ruído importante para poder facilitar disfrutar de todas as actividades ás persoas con baixa tolerancia ao ruído. A Comisión de Festas informa tamén, como xa dixemos, que dende onte comenzaron a pedir a colaboración polas casas. Máis temas. Falamos agora da recollida de papel e de cartón porta a porta para empresas. Pois ben, hai que actualizar os datos. Dende o Departamento de Medio Ambiente nos informan de que hai que facer unha actualización do censo de empresas adheridas á recollida de papel e de cartón porta a porta. Este servicio se presta os mércores polas tardes e deben deixar o papel e o cartón na entrada da súa empresa debidamente atado, e para iso deben actualizar os seus datos no formulario que atoparán na páxina web do Concello e teñen de plazo para facelo antes do día 10 de xullo. Falamos agora da graduación da escola infantil, unha graduación que en este caso é singular. A pasada semana a Gardería Municipal de Cerceda, os Pillavans, celebrou un bonito acto de graduación no Auditorio Municipal no que se despediu aos nenos e nenas que finalizan a etapa no centro para iniciar o próximo curso nunha nova fase da súa formación. A ceremonia reuniu as familias, o equipo educativo, as representantes municipais, nunha xornada marcada pola emoción, a ilusión e os numerosos recordos compartidos durante eses primeiros anos de aprendizaxe. Os pequenos foron os grandes protagonistas de un acto no que recibiron os seus diplomas de graduación que serviu para poñer o broche de ouro a unha etapa na que nenos e nenas creceron rodeados de afecto, atención e de un proxecto educativo adaptado xa ás súas necesidades. Este curso foi especialmente significativo para a Guardería Municipal de Cerceda, xa que o centro estreou unha importante ampliación nas súas instalacións. Unha actuación que permitiu incrementar o número de plazas dispoñibles, dando resposta á crecente demanda das familias no concello e eliminando as listas de espera existentes ata o momento. Dende o Concello se destacou a importancia de seguir apostando polos servicios públicos de calidade que favorezcan tanto o benestar da infancia como da conciliación da vida familiar e laboral. A ampliación da gardería supón unha inversión de futuro reforzando o compromiso municipal nas políticas de apoio ás familias e de unha educación de calidade dende xa as primeiras etapas da vida. Pois deixamos atrás eso para falarlles da Oficina Móvil de Retorno da Xunta de Galicia
que vai a estar en Cerceda. O próximo martes, día 14 o vindeiro mes de xullo, de 9 da mañán a 2 da tarde no campo da feira de Cerceda estará a oficina Retorno da Xunta de Galicia. Para garantir a atención correcta se pide ou se solicita que se pida cita previamente nunha ligación que atoparán na páxina web da Xunta de Galicia, da Oficina Municipal de Retorno da Xunta de Galicia, que vai a ir e se desplaza por todos os concellos, e para poder garantir directamente a súa atención poden solicitar cita insistimos, nun enlace que atoparán na páxina web da Xunta de Galicia, donde está a oficina móvil de retorno. Ali atoparán asesoramentos sobre programas ou apoio o retorno a aqueles persoas que volvan de estar no estranxeiro e atoparán, como dixemos, asesoramentos sobre programas de apoio, sobre asistencia en trámites administrativos, incluindo xestións de temas relacionados coa sanidade, coa educación, coa seguridade social, información tributaria, orientación laboral, axudando na búsqueda de emprego en Galicia e tamén a validación de títulos obtidos no estranxeiro con información sobre opcións tamén de vivenda. Todo elo nesa oficina móvil retorno que estará o martes 14 de xullo pola mañán no campo da feira de Cerceda e a que tamén se poden dirixir directamente. A ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar a finais do mes que ven aquí en Cerceda, en concreto na Silva. A Unidade Móvil de Inspección Técnica de Maquinaria Agrícola se desplazará ao noso concello do día 27 ao día 31 do vindeiro mes de xullo. Estará no campo da Feira das Nenas da Silva. Se queren solicitar cita previa, poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou tamén a través da súa páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Todos aqueles que queran sumarse ao programa do Inserso para poder viaxar xa para maiores, que sepan que abriu o plazo a semana pasada para as novas incorporacións. Todos aqueles que xa solicitaran o Inserso en anteriores temporadas non teñen que facelo, xa lle chega aos seus domicilios a información sobre as viaxes. O Inserso abriu fai 2 semanas o programa de turismo para a temporada 2026-2027 con casi que 900.000 plazas en toda España, plazas en zona de costa peninsular, donde se ofrecen estancias de 10 a 8 días, por exemplo, en Cataluña, Andalucía, rexión de Murcia ou Comunidade Valenciana, e estancias en archipiélagos como Canario ou Balear, son tamén de entre 10 e 8 días, e tamén hai escapadas de circuitos culturais, natureza, capitales de provincia ou cidades como Ceuta e Melilla, que xa serían de 4, 5 ou 6 días. Os precios dependen do destino e da duración da viaxe, oscilan entre os 130 euros de unhas escapadas capitais ata os 564 euros nas Illas Canarias, en este caso na época de temporada alta. Se mantén tamén a tarifa reducida de 50 euros por plaza para aquelas persoas que reciban unha prestación igual ou inferior ao importe das pensións non contributivas, e o Inserso subrayou o impacto positivo que este programa de turismo ten non só no fomento da vida activa das persoas maiores e a súa socialización, sino tamén a xeración e mantemento de empleo nos lugares donde acuden, a donde van. En calquera caso, as solicitudes a este programa poden presentarse ata o próximo día 10 de xullo. O plazo remata o 10 de xullo, e recordar que poden solicitalas a través dos servicios sociais do Concello ou a través da súa páxina tamén web do Inserso. Rematamos co tempo, mañán estaremos de novo baixo a influencia anticiclónica, pero con circulación moi marcada dos ventos do nordés. Con esta situación comenzaremos o día de novo con nubes baixas canto máis ao norte da comunidade. Aquí en Cerceda volveremos a ter nubes baixas con algunha néboa que será disipando co avance da mañán para quedar xa pola tarde con restos de nubes altas ou totalmente despexados. As temperaturas mínimas non experimentarán cambios significativos e as máximas poden sufrir un lixeiro descenso na zona norte
de Galicia. En canto os ventos van a soplar moderados do nordés con intervalos de fortes no litoral atlántico. Pois co tempo rematamos, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos, saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Leirís, en la redacción e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Despoiten da xornada, moi boas tardes, adeus.